Tomará a palabra en primeiro lugar o presidente da Fundación Carlos Casares e tamén presidente do Liceo de Ourense, que ademais, como xa saben, é irmán do homenaxeado. Así pois, convidamos, e ten a palabra seguido. O presidente do Liceo doulle a benvida a todos ustedes este acto. Como presidente da Fundación Carlos Casares, agradezco a súa presencia hoxe aquí nesta casa que foi moi querida por Carlos, na que participou en moitas tertulias e en moitos actos literarios. Carlos Casares desempeñaba no momento do seu prematuro falecemento a presidencia do Consello da Cultura Galega, institución estatutaria da comunidade autónoma que dirixe a arestora Ramón Villares Paz. Así que neste intre ten a palabra o presidente do Consello da Cultura Galega, Ramón Villares Paz. Empezarei coas últimas palabras que dixo o meu colega Víctor Freixanes. Carlos Casares foi en vida, e isto debe ser tamén posto en valor na súa memoria, unha persoa que acreditou no traballo individual, pero tamén e sobre todo nas institucións como instrumentos para consolidar conquistas sociais, conquistas culturais e para transmitir cara ao futuro algúns valores que non deben perderse. Eu me sinto moi honrado de participar neste acto e agradezo e tamén aproveito para felicitar a Miguel Satalices, ourensán e deputado do Parlamento, a idea, a iniciativa que considero doblemente acertada. Por unha banda, por celebrar a Carlos Casares aquí en Ourense, como xa se dixo, deputado electo por esta circunscripción o 20 de outubro de 1981 como galeguista independente na candidatura do Partido Socialista.